Limadre é a parroquia máis ao sur do concello de Fene, na provincia da Coruña. É a única delas bañada pola ría de Ares. O Limadre de comenzos do século XX difire moi pouco do resto de Galicia. Trátase dunha sociedade eminentemente agraria, lastrada polo minifundismo e sistema foral e a baixa produtividade da terra. O resultado é unha pobración que sofre moitas carencias, cando non fame. Neste contexto e ante a posibilidade de introducir novos elementos produtivos, como foran no seu día o maínzo e a pataca, os máis novos vense abocados a emigrar cara a América. Dos anos 20, bueno, Galicia estaba dominada, continuaba estando dominada por unha economía fundamentalmente agraria, non? Pero por unha economía agraria que xa tivera unha certa modernización respecto do comezo de século, precisamente grazas ás accións modernizadoras nas que se implicaron os emigrantes, non? En 1905, o informe de Rodrigo Sanz amosa a situación nas diferentes escolas do concello de Fene. La ventilación no es buena, pudiera serlo. En la visita, septiembre, el vaho nauseabundo que se notaba al entrar obligaba a detenerse y no era fácil permanecer 10 minutos en el interior. No hay retrete, no hay encerado, mapa, cuadro del sistema métrico, cartelas de deletreo de aritmética, ni cuadros o grabados pedagógicos. Su aseo era en general mejorable, su actitud paradita y pasiva. A necesidade de alfabetización é tan imperiosa que a veciñanza organiza no 1922 unha colecta para dotar de material a que sería escola nova, sita no Salón de Ardá. A escola supón un punto de encontro, pero un punto de encontro non só físico, senón un punto de encontro cos teus pares, cos teus iguais, non un punto de encontro onde, ademais de aprender non as catro reglas básicas, tamén se aprende convivencia, tamén aprendes cal é a túa posición, non a túa situación con respecto ao resto da comunidade. Finalmente, a escola da Agrupación Instrutiva de Limadre inaugúrase no 1927. A nosa aula era un local cadrado, de teito alto e grandes ventás que enchían de luz. Un dos lados de este cadrado daba ao gran corredor central que dividía o edificio en dous. Este fenómeno da escolarización que realmente é moi notable, o sea, porque poucos lugares poden falar de a existencia de máis de 300 escolas ao longo de toda a xeografía galega, os efectos foron moitos, foron efectos de corte material en algunhas oportunidades e de carácter inmaterial tamén en outras ocasións, non? Por falar de algúns exemplos. O proceso de instrución escolar estivo tamén acompañado de un proceso de mellora urbanística, edilicia, diría eu, dos lugares de orixe dos emigrantes, non? A mellora dos camiños, os cementerios, os campanarios, a mellora das iglesias, o trazado de novas vías, en lugares que solo ás veces existían corredoiras, non? Pois nada, eu viña de alí, que era donde nacín, na parroquia de Prismos, eran cinco casas, viñamos á escola, eu e mi irmá, e este era o camiño que facíamos a diario, baixar de Prismos, a continuación baixábamos ao campanario para coller aos amigos que íbamos todos pao colexio. Vou chamar a Carlos, que é hora de ir pa escola. Carlos! Estás por diante? Moi ben, pois veña, vamos pa escola. Alá vamos. Vamos pa Vamos a coller aí, non sei se está Manolo preparado. E vamos indo. Manolo! Ah, xa está aquí. Pois veña. Vamos indo. Vamos, Manolo. Xa somos tres. Xa somos tres. ¿Sabes qué recuerdo yo de cuando me llevabas? Cuando me explotabas las... Ay, sí, los... Que las Los explotes. Siempre nos explotaba. Los explotes. Sempre collíamos moras polo camiño, Michael. Apaña aí algunha, venga. Pois un día que daquela nos obligaban a ir de monaguillos aos enterros, con o traxe este de sotana, pois aquí había un nido de avispas, e meu amigo Tano viña diante coa cruz e meteu no niño de avispas. E o que viñamos detrás cos ciriales, a mí me picaron, non sei, máis de 100 avispas. Entonces, menos mal que vivía Carmucha Ardá alí na esquina, e botou máis de 2 horas comigo con unhas pinzas e vinagre e tal así, e creo que me salvou a vida porque desde aquela, mira os anos que pasaron, máis de 60, nunca máis me volveu a picar nin unha avispa, nin un mosquito, nin nada. Entramos todos remexidos, despois cada un iba pa o seu sitio. Pero non. Era moi importante. Sí, moi importante, O cura, moi importante. Os profesores, e logo despois, unha persona máis. Era buenísima, buenísima. Sí. Para mí fue No, lo pero mejor xa que non tuve. boa. Para todos. Respetada, Para todos. respetada, porque era unha autoridade máis. Limpiábamos los jardines cuando nos tocaba, Sí, sí. barríamos la escuela una vez a la semana, Con con serrín. con aserrín mojado para no levantar polvo. Mira, y encerábamos las mesas. Ay, eso lo hacíais vosotros, nosotros no limpiábamos el polvo. Fina, Isabel, o ramo de flores sempre. Ay, sempre, fresquito. Fresquito. Fresquito, sí señora. Y luego, perdona. Sí, no. Y luego, el día de su santo era San José. Ay, qué abundancia. Entonces, la víspera, Aquello nos era... hacía un banquete para todos. Y nosotras, entre todas las alumnas, Dábamos. lo poco que podíamos aportar, Dábamos. juntábamos para un frasco de colonia, un perfume, cosas que nosotros Claro, podíamos lo que hacíamos las niñas. Exacto, lo que hacíamos. E os nenos acordábanse, mirando pola ventana. E se marchara a Alemania a ver a su marido. Y a mí se puso en contacto con mi familia, con mis padres, para que yo me hiciese cargo de aquí de la escuela durante 15 días. Y yo, claro, yo decía, no, con 20 años, o sea, yo había estado, esto es, pues no, pues sí que es la persona indicada. Bueno, a fin de cuentas, por no decirles no, sí. Digo yo, si el día siguiente no valgo, me quedo en mi casa. Pero quedé tan contenta, menos una anécdota que tuve, pero moi contenta. Tiñamos unha vaca e a vaca había que levala á leira a pacer ou traerlle a erva á casa pa que dera leite e pa traballar tamén con ela, entende? Entón, pois moitos nenos naquel tempo non viñan á escola, ou viñan un día sí e un día non, ou cando podían, entende? Pero lo que sí recuerdo es que aquí, en esta escuela, aparte de estudiar y aparte de sufrir a veces porque éramos muy traviesos, éramos muy felices, éramos muy amigos, cosa que hoy no surge. Me recuerda a un profesor muy versátil, con muchas cualidades y muy discutido también. Pero yo tuve la desgracia o la suerte de llevarme siempre bien con él. Le acompañé hasta que tenía yo 17 o 18 años. Siempre vine a su lado, siempre le consulté y siempre me correspondió. É que o mestre, don Andrés, era moi exixente, pero el tiña moi ben repartidas as tareas. Eu o considero unha persona moi eficiente. El tiña repartidas as tareas. Entonces, aos que viñamos novos, sempre nos deixaba con algún tutor. Entrabas na escola e ti a aprender a ler e as primeiras cousas, el designaba dos alumnos que tiña xa máis veteranos, designaba un tutor que se encargaba o que che enseñaba a ler, que tal. Iso é recordo, o primeiro recordo que teño del, non? Soy Conchi Freire, la nieta de Andrés Freire, maestro de la Escuela de Limontre. Bueno, y aquí vivieron mis abuelos y mi padre y mis tíos. Eran tres hermanos, Pilar, José y Andrés, y aquí vivían, era la escuela de los niños y la escuela de las niñas, y encima de la escuela de los niños vivían ellos, el maestro de los niños con su familia. La Lucila Sí. Lojo, no sé qué. Sí. Lucila Lojo Romaní, que me acuerdo de ella y vi la estela de ella de muerta en el periódico. Y yo era pequeñita y me castigó, no sé lo que haría. Ah. Y entonces ahí vengo para la mesa, a ver, pon la mano con la regla que imponía y yo ponía la mano. Y cuando levantaba la regla decía yo, ¡ah, no, en esta! Y cuando iba para esta, en esta, en esta. Y después la otra vino, ¿cómo le llamaban? La que era La que tenía novio. Que tenía un novio y Ay. cuando llegaba el novio nos daba vacaciones y nos mandaba para el patio, para allí para afuera. Y esta señora, que era muy trepadora, había un árbol de cerezas y subía las cerezas y comíamos cerezas. Cuando venía el novio era fiesta. Nosotros estábamos en nuestra clase y ella estaba en la de ella. Entonces, que tuve en varias, empecei con doña Ana, que me acordo que era cando fixen a comunión, nos levaba moito a veces ao piso arriba, nos daba ela clase de catecismo. Despois de doña Ana, pois sí que tuvemos varias. Hubo unha temporada que viñeran varias profesoras, incluso unha da Coruña, de Ferrol, e despois a última foi doña Carmen. Sí. E despois entrar aquí, que alí rompera tres cartillas, non daba pasado de tomate, e tan pronto cheguei aquí a Ana, de verdad, a profesora, o primeiro que fixo foi olvídate, olvídate, eso olvídate. Me pasou de cartilla e non volvín a ter outro problema. E que estaba, e que Claro, tiña ya estabas, angustia, claro. tiña unha angustia. Recordo eso, a angustia que tiña eu ca dichosa da cartilla de tomate. Tótate, pois non lo daba. O profesor ou profesora era unha figura que era respetada. De feito, incluso na rúa les falaban de don Andrés e nós cando falamos, falamos de don Andrés, non de Andrés. Aí dá lugar ao nivel de familiaridade que podes ter ou non. Falamos de don Agustín, de Don, doña Celia, claro, de don sempre, Elena, sempre con don tal, o don sempre o don diante, e sempre buenos días, como está usted? Ya. E sempre un respeto e un orden tamén, aínda que nós éramos caos puro, Claro, claro. pero sempre un orden, non un orden en el bueno e en el mal sentido de la palabra. Nunca vi a nadie que lle faltaba o respeto a ningún profesor, faltar No. o respeto. Eran figuras autoritarias, Non sí. era. Eu tuve dúas, unha era Conchita, que era de Ponte, bueno, era de Zas, e agora estaba en Pontedeume, e logo unha de Miño que se chamaba Luz. Luz Divina. Sí, Luz Divina. Esa compartímola. Que Luz Divina estaba en primeiro e en segundo. Correcto. A mí Conchita me deu aquí en Parvulitos, e Luz Divina me deu en primeiro e segundo. Estaban todos juntos allí, bueno, los de quinto, los de cuarto, los de tercero, los de Parvulitos. No tenía nada, pero después ahora cambió mucho. No meu caso lembro que nos poñían ao lado de alguén que lle costaba un pouco máis, pero pa axudar, non para eu non teño esa mesma percepción. Era como para te sentas aquí porque vante axudar ou esta persoa vaite axudar a ti. Sí, porque era Para como de guía. Pois moi boa, a verdad que a día de hoxe sigo tendo relación, xa vexo moi cercana, de feito cando porque eu estudiei magisterio e cando llo dixen, pois para ela foi pois como un, bueno, pois a semilla que creou ela. Sí que é verdade que ahora non teño pois tanta alfombra nin tanta liberdade para estar fora, pero bueno. Yo me acuerdo justo de iniciativas que tenía ella, porque al final pues tampoco es que el colegio pues tuviese los recursos como para organizar excursiones muy elaboradas, por así decirlo, pero ella pues mismo tenía la iniciativa de pues vamos juntos todos y organizamos y vamos a la playa. O algo y, ay, A Cabañas. Estamos en la playa de Cabañas mismo, o vamos al parque de no sé dónde. A figura do mestre é un referente moi importante nas comunidades, non? Sobre todo nas comunidades rurais, porque probablemente non sexa, ademais do médico, outra figura representativa, a única persoa da contorna con formación académica. Co cal, bueno, pois supón xa non só o que ten que ver coa o aprendizaxe, non? ou coa formación dos rapaces e rapazas da comunidade, senón tamén con un apoio, un referente para o resto da sociedade. Pois a típica figura do mestre que dende escribir cartas, non? Axudar, pois, a lo mellor como mediador con cuestións administrativas, era unha figura moi significativa. Ahí teníamos Pero en eso. el mapa de España, con los ríos, con los montes, É lo que te con digo, todo. antes sabíamos montón. Ah! Ahora los cativos non saben nada a lo que sabíamos nosotros de 10 y 11 años. Me encantaba. Y cuando subíamos a hacer cocina, me encantaba también. Había unha máquina de cine que nos pasaban contra a parte de abaixo, ponían o... Pero cine de unha máquina pequena, pero pa aqueles tempos era moi boa. Uno de los materiales más usados eran dos libros que leíamos todos los días. Uno era Países y Mares y otro era Europa. Europa. Eran libros escritos a pluma. Yo me acuerdo un libro muy interesante que a mí me gustaba mucho, que se llamaba Covadonga. Covadonga era un libro que foi editado na Habana e era unha serie de conferencias que daba no Centro Galego en combinación con o asturiano. Se acordaba do punteiro, era a lección de espaldas, o sea, che poñían o mapa de España, por exemplo, non? E co punteiro ti, che dicía, dime onde está Sevilla. De espaldas ti tiñas que señalar Sevilla. A ver, te podías equivocar un caso. Non señalar Sevilla no norte, porque xa sabes. Aquí se facía moito énfasis, o maestro, en matemáticas, en lengua, ojo, a lengua, as reglas gramaticales, acentos, Gs, Js, etc. Dictados, o Quijote, sí, que estábamos e os mapas, e e a geografía. Sí. Se collía un puntero, ponía o mapa de España, colocabas un puntero en Madrid, cerra os ollos. Barcelona, sí. Cartagena, Galicia, ábreos, a ver onde está o punteiro. Éramos cativos que non estábamos nin en quinto de GB e facíamos ecuacións de segundo grau cos maiores. Non sei. Todos os que estamos aquí somos terceiras xeracións de alumnos De de, o sea, Miña isto avó, forma miña parte da historia da nosa vida, da nosa familia. Quero dicir, somos todos terceiras. E ahora, Todos, sí. ahora vas cos meus fillos, e os me e digo, eu empecé aquí a estudiar. Malo no sentido tamén de que nos enterábamos que mataban a xente. Pero eso xa despois. Veciños e que conocíamos. Aínda que éramos nenas, conocíamolos. Entonces, en aqueles tempos estaba asustado. En Andrés. Que estuvo con pena de muerto tantas veces. Sí. Por ser republicano. Sí, por sí. eso nos fuimos todos pa Francia. Claro. Porque querían una república y no la Era lo que pudo había. ser, La república era lo que había. Y era un tiempo muy miserable, vamos a decirlo. Un tiempo miserable. Yo recuerdo, yo personalmente, y yo creo que todos los que tenían mi edad en aquel tiempo, pues esperábamos que fuera Santa Eulalia. Me pasaba el año pasado, el año completo pensando en Santa Eulalia para poder comer bola, porque el resto del año no la comía. ¿Te das cuenta? Ah, ¿cuándo será Santa Eulalia para comer bola? Yo conocí a mi padre se marchó cuando yo tenía 4 años, se marchó a Brasil y regresó cuando yo tenía 15 años. Y yo tenía 16. O sea, os que non tiñan os pais que estuveron aquí, e eso, daquela Bueno, había yo hablo xente de mí. Ah, había xente que non o pasaba ben. Claro. E hai que dicilo. Os que tiñan economato de Bazán ou de Astano, economato, eran as catro cousas, aceite, xabón, azúcar, Chocolate. E chocolate. El Oreo e el Betia, que era un chocolate, debía ser horrendo, pero para min era o maná. Las estaciones se notaban, Sí. ahora ya no se notan. No. Y veníamos a la escuela, Recuerdo yo tengo venido de Zuecas Unha aún. semana de nevar a semana entera. Lloviendo. Y venía de Souto Vello, Y que ten nevando. tela de abajo de todo, y Por arriba, teníamos por los una mesa con un hornillo debajo para calentarnos. Y cuando fue el rollo de la leche, Ai, non que hacían quería. la leche aí en el pozo. Eu non quería. Nunca a quixen. Había hecho pouco leite na miña casa, sin ter que beber o dos americanos. Sí. No. Al tachar la barca me dijo el barquero había que saltar que las la cuerda niñas lindas no llevan dinero. Xogábamos Ao tamén ao can, que era como que ahora se fala, pero como é o que hai ahora? Sí, que se tira o balón nunha rede e se tira o balón que se xoga nos ai, home, teño un nome. Voleibol, será. Voleibol. Va, voleibol. Aquí había unha na ducha, a do Era a niño, primeira. Esa Sí, era a campeona. Baixiña, pero sí, tiña unha forza nesas nas. As canicas moito tamén. Había alguén que as traía de cristal. Sí. E claro, comparado co barro, te das unha bola de cristal a unha de barro e che bota moi lexos. Xogaban á billa, non te acordas da billa? A billa en que consistía? Consistía un pedazo de pavo así aguzado polos dous lados, que se poñía así sobre unha pedra, entonces viña con un pau, pa, e lle dabas aquí e a billa salía correndo por aí, ¿no? Antes, cando a billa brincaba así, lle daba co pau, entonces todo o mundo estaba esperando pa collela, pa No, collela. eso aínda o practican, no. Eh? Aínda tratan de aguantalo algunha xente. A la cuerda. A la cuerda. Al balón volea. Al balón volea. Aquí, en la carretera. Sí, Me sí. Y luego a la rueda. Sí, a la rueda. Río Verde, Río Sí, Verde. sí. Sí. Estaba a época do ir co aro á escola. O aro. Sí, tamén. Estaba a época de ir Que eran as rodas de bicicletas. A época de ir con Con zancos. pau, e ibas A xente viña con zancos. Con zancos algunha vez. El que non andaba en zancos... Eu aprendi a andar con zancos, sí. E logo había os tirabuzós. Tamén. De época. Sí. Vieuteiro, me parece que era, non? Sí, os era Se quitaba o núcleo, tirabalas. se poñía aí unha... Como se chamaba as bolas? A brótigas. A brótiga. A brótiga, por exemplo, pa, que salían. La barca, barca, me dijo el barquero, que las niñas bonitas no usan sombrero. Yo no soy bonita ni lo quiero ser, arriba la barca, una, dos y tres. Pero Nunha era roda. Unha roda, eso. E unha iba cun pañuelo. E E cando lle daba a gana, deixaba. deixaba detrás de unha. Entonces corría, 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 mirabas pa atrás e o tiñas, escapabas correndo. A ver se A ver se a a ver se a pillabas. A buscar o sitio. E se non a pillabas, poñíase no teu sitio, e daquela ibas ti a dar a volta co pañuelo. A chapa tamén. A chapa. El brilé. O brilé, sí. Nosotros xogábamos ao brilé toda a pandilla de nenos e nenas, os golpes, todos esos, na carretera de Redes. Xogábamos ao brilé alí, claro, porque os coches que pasaban, tal, pois... Sí. A ver, daquela nós fútbol a mazo. Pero despois, cando non había fútbol, xogábamos ao marro. Marro moito. O marro moito. Marro moito, sí. O marro xa... A billarda. Billarda. Eu a billarda xoguei pouco, porque como non era moi hábil. O marro era un tipo que estaba metido nunha especie de xaula, e se dicía, marro, veña. Pero claro, se o tipo si ti dicías leña, E o tipo entendía ben, e o tipo salía con estropios a cascabel. O 90% dos xoguetes ou os inventabas ou os imaginabas. Tiñas que usar a cabeza moitísimo, non había moi pouca cousa feita, era todo buscarte a vida e bueno, estabas máis entretenido. Eu non me lembro nunca de escoitar a nadie me aburro. E agora escoitas de todos os nenos, pero daquela non se aburría nin Dios. Valorábamos moito as cousas que tiñamos, o pouco ou moito. Eu non me queixo do que tiña, eh? Sí que teño un regalo idealizado que nunca apareceu en miña vida, que era un comediscos, tú acórdaste? Un comediscos, pero bueno, eso xa non existe. Había unha señal que tiñas un stop e un por un lado e unha, Sí. e unha de pase polo outro da señal esta azul da flecha branca, que entonces había peleas por coller a señal, poñerte no medio da carreteira e dar paso aos compañeiros pa poder ir ao parque. E o importante non era, o sea, aparte de coller o stop, era que viñera algún coche. Claro, non era o que hai ahora, que hai moito máis, que parece mentira, pero é verdad, o sea, hai moitos menos coches. O importante era que pasara un coche no momento que ti estabas aí, porque a maior parte dos días non pasaba nada. Me recordo, pois, as bolas, o peón, e despois o típico, salíamos todos como desbandados a xogar a pelota, as nenas xogaban a corda, a goma, despois nós xogábamos, sí, a chapa, nós xogábamos ao fútbol, bueno, o típico. Había un campeiro aí onde está a pista, que non había pista todavía, que se estaba facendo daquela. Non lembro de un balón, material, tal, era máis xogo libre. Non deixaban a ninguén fora. O sea, sempre era todo o mundo xogando xuntos, tal. O sea, non... Sí. De feito, perfecto. Sí que pode ser que fora inculcado, porque eu me acordo unha vez, non sei quen era fora, que dixera, va, ese color, porque claro, era, sería 2000 e pouco, ese color é de nenas, tal, e xa aí, e lle botar a bronca, rollo, no, tal, dixo. De todo, había xoguetes, había tamén libros, había cousas que facíamos tanto aquí dentro como no patio de atrás cando chovía, e se non, pois íbamos para o parque aí, o parque antigo que había con moitas máis cousas do que ten ahora mismo, a pista tamén. Cando comezaba o bo tempo. Ah, home, que xa íbamos pa ou pa Hortiña tamén. Parque. Cando facía moi bo tempo, pois en vez de ir media hora, pois íbamos unha hora entera para a Hortiña de arriba, facíamos xogos, nos inventábamos calquera cousa, ou nos tirábamos polo tobogán de 5 metros que había alí arriba, esa cousa. Non había redes. Non había. Claro que non. A mí, meu pai trouxome un cabá deses que facía Otero, e cada ano levábame e pintábamo de outro color. Era o que había, non había outra cousa. E a mí regalárame unha muñeca, era de cartón, e o primeiro día, frente á casa, había unha charca. Fun a lavar, quedei sin muñeca. A min unha vez trouxéronme un teléfono e unha muñeca e da alegría que tuve porque me parece que en non sei cuantos años non tuve ese reyes. Mi diera una guitarra, stavo qua, pero yo pensando que y cuando me aparece la guitarra, ay, mi ma, yo llorara y todo, fuera mucho, ¿eh? Yo recuerdo que me regalaron una muñeca que tenía pelucas. Entonces, era una peluca morena y otra peluca rubia. Y con un montón de vestidos y esas cosas. Sí. Aquello me había hecho tanta ilusión, pero tanta ilusión. Aínda era peor cando nos mandaban a limpar o xardín das cativas, porque o facían no recreo. Nos jodían no recreo, hai que ir a rapar o xardín das cativas. Pero eso Joder, con fouciñas, eh? Eso creo que foi un invento de don José. Sí, porque polo que estou falando coas nenas, o coidaban elas, pero con don José debeu de ser decir el, no, aquí esto ya es cosa de hombres, e alí nos daba con 7 anos, 8 anos un fouciño, e ala, tira millas. Tamén limpábamos, Ai, eh? sí eso sí. Todas as semanas había unha Había que limpar as barrida de serrín E o baño, moñado e los aseos. Había que limpar, eh? Había unha biblioteca, había mapas, había incluso maquinaria, había dos máquinas de escribir no seu dirán un dragón. Eh? Bueno, como esas, moi non sei se eran estas outras. Había incluso un armarito con unha máquina de vapor, que yo recuerde, había, non sei se había unha pequeña cámara de cine ou discoteca, unha cosa así. Co nome bordado. Sí. Sí, eu me acordo aquí co Sí, nome bordado sí. aquí, e blanco. E despois coa cola, hai que había que ir con cola. Ai, de eso non me E Ah, coa bueno, raya. sí, E coa raya eu teño cola. Eu A miña teño mai cola. sempre me facía torta. O pelo recollido. Cando chegaba, mira, dille a túa mai que che faga ben a raya. Mamá, que me vas poñer raya. O día seguinte, Ah, a raya me mal, acordo. outra vez. Sí, porque non sei, ela quería moi perfecta, a miña mai iba pa lá, non. <laughs> Eso que era modista, que xa tiña destreza. No, o pelo fatal, sempre, sí. Yo era la persona más castigada por no saber el Ave María. Y me castigaban ahí donde está ese mueble, cara a la pared. Con eso te digo mucho más. No mes de maio, El rosario. El rosario. Poñíamos un altar á Rezando. Virgen. Sí, pola tarde con rezábamos flores o que rosario traíamos no mes de maio. E Rezábamos dúas alumnas ao lado que estábamos como... Y las dos alumnas, no sé por qué eran las mejores y porque trabajaban más o tal, uno a cada lado del altar. Sí. Yo nunca estuve. A tendencia hacia a dereita Eran casi todos realmente de hacia a religión. Sí. Eso sí, las flores, a la Virgen, oraciones, Rezábamos, cosas, le íbamos Eso a cantar sí. y ensayábamos y cuidábamos aquí. el jardín y después le poníamos las Unas flores cosas a la con flores ahí en la Virgen y esas esquina, cosas. ¿verdad? Sí. A vara de medir a tiña o profesor. O profesor decía X era X. Non había outra teléfono. Podría haber algún caso raro, pero eu non sei de ningún con nós que viñera o pai aquí a recriminarlle algo ao profesor. Non sei de ningún Non sei caso. Eu tampouco sei. Non sei de ningún caso. Pero os pais non viñan en todo o ano. Non viñan. No, no. Non viñan en todo o curso. Deixábante en primeiro de parvulitos, ese día sí que se viñan, porque había que dicir, sí, entras por aquí, e eu, o primeiro día de parvulitos trouxéronme, o segundo tamén, con 4 anos. E o terceiro lle dixen, madrina, non me vuelvas a traer que ya soy jameno. E venía yo sola. Sí que é certo que berrábanche de outro xeito. E, por exemplo, arrancábanche, quero dicir, hoxe que igual non se permite, pois, eso está mal, ah, non se, dun xeito agresivo. Agresivo sin violencia. Sí, Pero bueno, aquí, digamos que aquí no. O de pegar tamén iba condicionado co café que era. Algo meu, non sei. A mí se me viene la niñez, Algo meu, recuerdos, sí. os recuerdos Sí. esos de Bonito. cuando era niña. Uh -huh. Acórdase das túas amigas, verdad? E de esas amigas, igual. Sí. No meu caso xa é un arraigo moi forte, xa que veu aquí a miña mai, a miña madriña, o sea, xeracións xa antigas, as miñas irmás tamén, é algo que me dá moito orgullo. É como unha sensación de dicir, pertenzo a este pobo e vin a esta escola, é moi bonito. Sí, xera arraigo. Unha escola xera un arraigo á xente que conoces, pois, bueno, pois, eu trouxen unha orla, xa estuve enseñando antes a Fátima, pois toda esa xente, pois ao final, pois moitos deles hasta pois, que chegas ao instituto, que cada un empeza a tirar a súa vida, que uns nos vamos pa un lado, outros pa outro, pois era saír e xa sabías, e chegabas aquí, ibas a xogar, non tiñas que, non facía falta un teléfono, non facía falta nada. Dicir, chegabas aquí, sí, xa con unha pelota, non había outro rollo, igual, pero sí, chegabas e te ibas á pista, ibas cunha pelota, ou te ibas ao monte, xogabas escondite, xogabas, dicir, facíamos diversidade. Pois en Limodre, que la de Limodre era especial, que tenía un cariño especial a esta escuela y a la gente de los niños y la gente de Limodre. Maestra. Sí. Maestra, eso. Eu igual. Que foi unha maestra, bueno, foi a única que tuven, que tampouco non tuven máis tuven despois a experiencia dos meus fillos, que tuveron meus fillos, pero era unha maestra o que se pode chamar maestra, en todos os sentidos. Eso, era que fui moi feliz. Felicidad. Sí, mucha felicidad. Igualmente, no la hai mejor. Maestra tamén. Sí, a maestra que é a mellor que tuve. Felicidad. Amor hacia ella toda la vida. Yo nostalgia. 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 Moi ben todo. Non é unha palabra. Sí, eso, que fueron unos años moi bonitos e que, como dice Piloxa, que si se pudieran repetir, encantado. Yo también. No ya no por la edad, sino Yo por lo también, bien que yo volvía. Que xa é pena, no? Enseñanza de vida. Sí, yo también. Digo lo mismo, sí. El sacrificio que tuvieron que hacer muchos para construir esta escuela. Ah, eso ¿sabes? Sí, por eso, sí, Entre ellos, mi abuelo. Sí. O sea que... Mi padre desde Cuba también. Bien. Que fueron años buenos, fueron bien empleados, pienso, porque yo lo poco que pueda saber lo aprendí aquí. Infancia feliz, pero son dúas palabras. Sí, son Claro. dúas palabras. Si queremos nenez e amistad, amistades. 6 anos moi bons. Eu estuve en 8. É que solo pasei 2 anos. Claro, Eu solo me acordo de que había que rezar moito. Añoranza. Amistad. Yo también amistad. Y yo alegría. Amigos. Pois non sei que dicirte. Unha que se che veña á cabeza, non te preocupes. Ou se queres unha frase, eh? Pois moi bien. Infancia. Moi ben, moi ben. Pasache moi ben. Maricha. Que yo que me alegro de todo esto y de juntarme con las amigas de toda la vida que fuimos. E ti? Y yo una niñez feliz. Pues añoranza de... Teresa. Yo, amistad. Ay, papi Dios. Vale repetir. Será por algo. Vale repetir. Bueno, pois nada, eu orgullo. Diversión pura e dura. Aprendía divertíndome, saía de aquí e me divertía, chegaba e me divertía tamén. Para min foi diversión. Sí. A min alegría, diversión. Sí, emoción tamén, non? Eso de estar contento por aprender algo novo, de ver un animal novo, de facer unha cousa nova, de coñecer a un neno novo. A ver, Eu digo próximo. compañerismo. Compañerismo. Para mí es o compañerismo. Non me sale ningunha palabra Pois así sigue en concreto, sigo pensando, non sei. Non sei, ao mellor me poño polo lado tenro e digo infancia. No, eu diría respeto. Respeto. Eu diría respeto. Vale. É o que me sale, sí. No. Eso Claro, ten que salir. Ana. Eu amigos. Familia. Felicidad. Pertenza. Orgullo. Recordos. Felicidade. Felicidade. Comunidade igual. Amizade. Familia. Familia. Comezo. Felicidade. Anécdotas. Nostalgia. Nostalgia. Sen duda. Nostalgia, familia, amigos. Cuando llegué, me gustó la escuela, pero no sabía todavía qué es lo que me iba a encontrar. Estuve 27 años, que se dicen pronto. Adaptarse a varios niveles es difícil, que es lo que pasa en una escuela unitaria. Entonces, la matrícula cada vez bajaba más y pedimos a la Xunta si podíamos continuar con el primer ciclo de educación primaria y nos lo concedieron. Entonces, claro, en las escuelas unitarias el profesor, el maestro, es el que tiene que hacer todo, que en otros colegios pues lo realizan otros compañeros, ¿no? Entonces tú eres el primero que entras, el último que sales, eres el conserje, el tutor, el director, todo, haces todo en la escuela. Cuando yo vine ya estaba pendiente de cierre, creo, esta escuela, porque, a ver, la natalidad descendió, las matrículas bajaban, evidentemente, había otras alternativas educativas, entonces los niños, las escuelas se iban quedando sin niños. Y la inspectora o inspectoras me preguntaban si yo me iba a marchar por mis circunstancias personales, porque la escuela ya no iba a salir a concurso si yo me fuera. Y entonces, porque ya estaban pendiente de cierre, pero quiero decir, vamos, desde que llegué, pendiente de cierre, 27 años, creo que bastante se aguantó. Yo quiero expresar de verdad mi agradecimiento a las familias de Limontre, porque desde que llegué, fui muy bien recibida, pero se mantuvo todo el tiempo. Es un poco elemental, porque si no estuviese bien, no hubiera estado tanto tiempo. Entonces, eso fue mutuo. Nos llevamos muy bien, que es lo que dice Cris, mantenemos amistad, nos reunimos y nos ponemos al día, y voy yo a casa de algún, o sea, tenemos contacto, pero con mucha gente, y yo sé que en general, tengo una relación muy buena y muy bonita, y estoy enormemente agradecida. Esta escuela está instalada en un hermoso grupo escolar, propiedad de la Sociedad Hijos de Liodre. El sol y el agua, el sol y el aire entran a raudales en el aula, con cinco grandes ventanales. Su orientación sur le proporciona una temperatura agradable en todo tiempo. Sus dimensiones son adecuadas al número de alumnos que acuden a dicha escuela y dispone de ropero, servicios higiénicos bien instalados con agua corriente. Salían detalles unha vez un que decían caudillo lusitano que puso en jaque a los romanos. Entonces digo, Viriagato. Viriagato. Era allá arriba en el monte vive mi suegra. Por no gastar calzado no voy a verla, no voy a verla. Durante anos o Quijote. A verdad, confeso que non puide nunca ler o Quijote porque tiña un recordo malo de tanta dictadura, tanta dictadura do Quijote. Eu ainda sei dúas liñas de memoria. Yo tomo tomate, mi madre toma tomatito. De memoria. A primeira lembranza que eu teño é de usar un punzón o primeiro día de colexio aquí, un punzón para facer unha forma dun círculo vermello. Hoxe en día, claro, non sei se as maiores usaban este tipo de cousas para, sabes, pero que cambian as cousas moito, sí. Ibas ao escritorio de Isi e tiñas que ler. Acórdome do libro de lectura, poñíaste alí e mi mamá me mima, e se non iba ben esa frase, esa folla de lectura, enriba poñía un bucle, un laciño, e había que volver a repasar, A repasar, a repetir. A repetir e Limita al norte con el mar Cantábrico e los montes Pirineos que nos separan de Francia. Galegos que noutros ventos deixades traballo e vida, lembrando os ventos da terra de Rosalía. Galegos das rías altas, galegos das baixas rías, galegos de terra dentro, galegos do mar a fóra, galegos que na longueza e na pobreza e na miseria sempre lembrades a terra, soñando con ver regatos, con palpar nas mans as herbas, tedes o lume encendido, lume da Galicia meiga. Que din os rumorosos na costa verdecente, o raio transparente do plácido luar.